Anto... Vaca. Antonio, Vaca. ¿Estásme escoitando? Escoítote perfectamente, joder. Pares sin saber dónde estás, que levo media hora esperando por ti en urgencias. Coño, que non hai onde meter o coche, que non hai onde aparcar, que eu non entendo. Si haberá mil camas nun hospital, si hai mil camas, non digo máis, pero facer 100 plazas de aparcamiento, goi. Espera, espera que aquí hai un sitio. Espera, vai, que favor, aquí. Antonio, aparca onde si hai 20. Ti non és ben. Hello. Ver como se te ocurre meter o coche dentro de urgencias. Levarei nas rayos. Que non hai onde metelo. Menos mal que non había nadie na camilla, menos mal, porque Dios mío. No, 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 no. Cabía, había. Que? Ayuda, bota bola. Que de verdad, ¿eh? Hola, buenas. Que de verdad. Espero que lle fixaran xa as placas antes, senón van a dar mal. Hola, ¿qué tal? Estaban antes ustedes. ¿Qué tal, cariño? Chico, ¿tú sabes por qué en Land Rover los matrimonios no se dan besos ni nada? Porque son películas. Ah, vale. Bueno, ¿qué tal? Dixo algo médico, xa. ¿Qué va? Levan toda a mañán facéndolle pruebas ao noso neno e aínda non sabe nada. Non dixeron nada ao médico. Bueno, Dios mío, de verdad. Vou fumar un pitillo. Onde vas? ¿Eh? Pero si ti non fumas. Tere que entrar no hospital e xa che da jana de fumar. O sea, nomás que entras... Hai tanta salud, todo tan... Aquí, ¿eh? A menos, espero contigo, que non te movas de aquí hasta que nos diga o médico algo, xa te aviso. Espero contigo, cariño. Dios mío, a ver se vai ser como a semana pasada cando viñamos con túa mãe. Que pasou con miña nai? Non te acordas a semana pasada? Sí, gostou. Que viñamos aquí a urgencias con túa mãe? Sí. Que nos dixo o médico? Que dixo? Que nos dixo o médico? Non me acordo. Dixo a min, póngase en lo peor. E, efectivamente, mandaron a pa casa. Parentes de Jonathan Pereiro. ¿Cómo? ¿Qué? Parentes de Jonathan Pereiro. Sí, nos. ¿Son ustedes? Sí, nos, sí. Hey. Yo, sí. Nos puchamos yo a fillo de Jonathan. Quiero decir, apellidándome o Pereiro, tuvemos a precaución de puñerle Jonathan a un cativo. Sí, porque con Pereiro quedaba ben Jonathan. Se queremos que xogue no Bergantiño, sí. Perfecto. Díganos, que tal, doctor? Por favor, díganos, que lle pasou ao noso fillo? Sí. Por que non fala? Por que non fala? Que... Bah, en principio non é nada preocupante. Vale. É unha doenza típica da adolescencia. Os rapaces, cando chegan xa aos 14, 13, 14 anos, deixan de falar cos pais. Seu fillo cumpriu 14 anos a semana pasada? Sí. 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 Pois ainda tardou bastante. Pero como cos... Os fillos
aos 14 anos deixan de falar, deixan de falar cos padres. Deixan de comunicarse. Sí. Sí. Pero por algo, por... Non, en principio algo normal, sí. Unha cousa da natureza. Pues foi a semana pasada. Porque ele estaba ben. Porque ele cumpriu anos a semana pasada. Sí, 14, dixo 14. E dende a semana pasada, ata hoxe que deixou de falar hoxe. Sí. Pasou algo extraordinario, algo grave, algo traumático. No. Pues todo moi normal, o Madrid, outra Copa de Europa, todo foi todo bastante tranquilo. Sí, no, de feito, ele falaba ben. Sí, de feito, o fin de semana pasado, ainda tivemos a boda de miña irmá, e sí. Estuvo na boda moi ben, sí, sí, todo sí, ben. Sí, sí. Tiveron unha boda? Sí, un fin de semana. En esa boda pasou algo raro, algo que podía impresionarlo. No, todo moi normal. Bueno, Tania Beiras cantou Los pajaritos en pelotas, pero bueno, todo lo que voy. Me chamou a atención. No, pero non pasou nada. No, foi unha boda normal, de feito, hasta o pasamos moi ben. Tambén que hasta saquei a Jonathan ao meu fillo bailar, bueno, pasámolo moi ben, sí. Que pasou, doutor? Que pasou? Vostede sacou nunha boda a bailar o seu fillo diante de todos os convidados? Sí. Ai. Xa mete chapata. Que fixe, Antonio? Xa mete chapata, está vendo o médico. Estará aí o desencadeante da doenza. Pero que pasou? Pero, vamos a ver, eu saquei o Jonathan a bailar, porque sí. Eu estaba bailando, sí, mirei sí. Para ele estaba sentado nunha silla ali, con cara de poucos amigos, así metendo a cabeza sí. Como unha avestruz. Encollido. Dixe, sí? Sí. Entón dixe, eu vou sacar a bailar. Tímido e calado. Sí. Ese era eso. Seguramente había na boda unha rapaza que lle gustaba e o chaval empezou a achicarse. Ata facerse casi transparente, ata desaparecer. É a primeira fase do cortejo nos adolescentes. O adolescente, cando se enamora, mete pa dentro. Desaparece. Sin embargo, cando vai ao baño, bota pa fora. Sí. O sea, te espanta. Aí o te, avergonzacho o teu fillo, bomba, e agora... Que avergoncei de que... No, se culpen entre vostedes, isto seguramente teria ocorrido de todas as formas. Pero vamos a ver, pero entonces o neno non vai falar nada de nada? Sí, falar palabras non, pero emitirá algún sonido, tipo... Eso xa fai o noso, Sí. Queres comer? Exacto. No, é verdad, é verdad. Xa me pasou-me a min. Sí. Pasou-me a min ahora, cando trouxeno pa urgencias e preguntei a un no coche, traes a muda limpe? E fixo-me... Outro dixe, sabe se chegou tú a vai? Sí. Sí, non sai daí. Pero entonces el xa non nos vai a falar nunca máis aos pais? Sí, volverá a falar, pero ata os 20, 21 anos é un proceso longo. Xa lle advirto que nada máis que para decir parvadas, eso sí, aviso. Sí, bueno, pero solo é eso, entonces, eles deixan de falar así simplemente, non? Pode haber outros síntomas, outras sinais, por exemplo, pecharse na habitación, non levantar os ollos do móvil, estar moito tempo debaixo da ducha. Pasou ao fillo, acordas tú o fillo de túa prima? O fillo de túa prima Concha non falou hasta os 16 anos. Xa. Non me acordo. Hasta 16 anos non falou. E dixeron, e agora por que falaxe? Que de momento estaba todo perfecto, non había que pedir... Ele non, nos notábamos que botaba moito tempo na ducha. Sí. Pero dixen eu, estará dándolle... Xa, non, bueno. Pensei, porque eu moitas veces entro no baño e resbalo. Sí, tamén. Iso non debe preocuparlos, a natureza fluye. Por que bota tanto tempo na ducha? Porque pode ter, o que está vosted indicando, unha masturbación. Ou tamén, non lle se vergonza falar do tema. A mí entre un día dixo, mira, sin manos. No.
Pero por que bota tanto na ducha? Xa yo digo, porque pode estar masturbándose ou pode ser algo máis grave. Unha crisis de personalidade. Na nosa familia nunca houve personalidade, ¿verdad? Pero entonces nós que podemos facer como padres? Nada. Eu recomendolle que o deixen estar tranquilo, non o presionen, porque en casos graves, se se sinte acosado, pode chegar a morder. Entón, o mellor é deixalo como está. De momento non fagan nada. Eso sí, non nos podo dar alta, non nos podo deixar sair aquí ata que consigan arrancarle unha palabra. Ten que falar. Por qué? Por aí unha cuestión de protocolo, para descartar outras cuestións máis graves. Bueno, alégrame que haxe humor no Sergas, alégrame. Sí. Bueno, pues nada, que xa me iba a ir a buscar y... Por rapaz, ten que falar. Ten que falar. Se non, non os podo dar alta, de acordo? Dios mío, pero de verdad. Culpa foi túa, estou che dicindo. Está calado, Antonio. Estou che dicindo, para colles o cativo na boda, vos te vai dar co teu cativo. Na boda, dalle vergonzia ante de todo. É que tú, canto bebes dous cuba libres, un pouco de cocaína, un pouco de tal... Está calado, eh? É que tú poste... Está calado, Antonio, por favor, eh? Vas falar ti, que anduvestes pola boda dando vergonza, por favor. Que estaba bailando. Cos camareros. É co altavoz do DJ, ao lombo. Pensei que era tua prima, como era cuadrado. Aquí está Jonathan. Por favor, non o presionen. De acordo, pero consiguen que fale algo. De acordo? Vale. Se necesitan calquera cousa, chamen por mí. Moitas gracias. Ai, meu filliño, que preocupados nos tiñas, Dios mío. Estás ben? Paca, Paca, non te sigues, Paca, deixo tranquilo. Se vai empezar, non me rayéis, se te colle meu pai a ti. Íbate rayar, pero cun fouciño, íbate rayar. Non lo rayes. O outro día dixo, non me rayes, papá, non me rayes. Non sei que lle dixo, es que non estás in. Dixome, non estás in. In? In. In. Se lle dixo a meu pai, non estás in, deixeme incapacitado. Das hostias. Non vai ser fácil, xa te digo eu, Paca, non vai ser fácil co chaval, eh? Non pasou nada, Jonathan. No, non pasou estamos nada, aquí sentados, os tres, vale? Non pasa nada. Bicho, outro día, final de Champions. Madrid. Dios. Que pouco sabes do teu fillo, coño, que non lle gusta o fútbol. Dios. Oístes, Jonathan? Os colaboradores de Sálvame, bueno. Están a cachos todos. En canto os pos a traballar un pouco, caen como a moscas. De feito, outro día foi Carmen Lomana ali a Sálvame. A Carmen Lomana díxolle, hai que traballar. Carmen Lomana, eh? Es que lle interesan a ela mierda. Es que lle van a interesar ao teu filho a mierda ese Telecinco. Este chaval, de todas maneiras, cando se levanta pola mañá, mira, pai, mira como a roupa que leva. El cando se levanta pola mañá que dice, voume vestir mal. Bo. Escoita, xa sei. Pero fálalle do seu. Fálalle do que lle gusta a él, dos youtubers. Fálalle aí. Sí. Jonathan, sabes que outro día este o youtuber este, o Xocas? O Xocas. Porque está a Constitución, que se non me cago na malva. Bailete. Xocas, o youtuber, o Xocas. Confírmase o de Xocas. Es tonto perdido. O mar non lle podo facer, eu rindo-me, Paca, non quero falar, deixa de falar cos padres, deixa de falar, listo. Jonathan. Mira, que vas querer comer hoxe?
Almóndigas ou crocretas? Non. Eso que quere dicir, almóndigas ou crocretas? Ah. Ah, almóndigas. Ah. Fora con lo que tenéis, ¿de acuerdo? Ah. Hai que joderse. Vai haber que quitar a plaqueta do baño e meter moqueta. Quérense... Queres almóndigas? Bueno. Sí. Vamos a ver, deixa-me ben. Paca, deixa-me. Vamos a ver, chaval. Vou te dicir unha cousa. Escoítame ben o que te vou dicir. Ou falas agora mesmo e dís unha palabra a teus pais, agora mesmo, ou quito o móvil. Ah, unha cousa moi importante que non lles dixen antes. Baixo ningún concepto amenacen con quitarlle o móvil. Porque entón xa non volvería a falar nunca máis. Estaba lle dicindo a miña señora, ahora mira. Ten razón, acordas tú no seu veciño Gustavo? Quitou o móvil ao fillo, comeu no fillo. Comeu a seu pai. Pop! Aí viste. Onde está logo? Jonathan! Ou dís algo ahora mismo, ou corto o flequillo. Non me rayes, Falou, falou, falou. Falou. Doctor. Cabalo, falou. Doctor. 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 Sí. Doctor. Doctor. Que pasó? O celador que está esperando, que lle sirva un cubata aquí. Falou. Doctor. Falou, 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 falou. Xa falou, Jonathan. O cabalo falou, falou, que dixo, falou. Que dixo? Falou, dixo, falou. Dixo, non me rayes, Catro palabras seguidas. Sí. Oh, non boa. Sí. Todo un éxito. Que maravilla. Entón confirmo o diagnóstico. Sí. Que diagnóstico? Adolescentitis aguda. Bueno. Queden vostedes tranquilos. Bueno, non pasou nada, entonces. Nada, pode marchar cando vale, queira. Vale, bueno, gracias, Veña, Jonathan, ánimo. Ai, Dios mío, que susto me destes. Bueno, Antonio. Onde imos comerlo? Antonio, dixo o médico que xa podemos ir para a casa. A onde imos comer? Xa está enfurruñado porque non lle preguntei a él que quería de comer. A ver... Ti que queres de comer, almóndigas ou crocretas? Ti queres contestar? Antonio! Doctor! Doctor! Sí? Mira que o meu marido ahora non fala. O do meu fillo é contagioso, ou que pasa? Non, non, para nada, imposible. Pero entonces... Pero, vostedes, canto tempo levan casados? Hombre, pois mira... Fixo hoxe exactamente 30 anos. Ah, pois aí está a resposta. Os homes, cando levanse a 30 anos de matrimonio, deixan de falar coas mulleres. Prepara. Pero entonces non vai a volver a falarme nunca máis? Sí, volver a falar, pero só para protestar.